vamos a restablecer la conexión con Natalia porque quiere también participar en esta segunda mesa de debate. Y mientras tanto, pues damos la palabra al público por si quiere hacer alguna pregunta, pues les damos prioridad. Bueno, pues dado que no hay ninguna pregunta por el momento, me lanzo entonces yo a romper la mesa de debate y me gustaría plantear, por ejemplo, pues en la renovación de la sala de Fernández del Riego, el hecho de que, por ejemplo, se esté dedicando una sala ya a hacer, bueno, a contextualizar la colección, a introducir a través de un panel explicativo pues esa vinculación entre Fernández del Riego y los artistas de su generación. A mí me gustaría saber si en los demás museos se está planteando el discurso expositivo en ese sentido, es decir, explicar ya no solamente la propia colección, sino también la historia de la propia institución, dar esa información que, de la que nosotros hoy estamos gozando y que muchas veces es una información que no se le facilita al espectador y que probablemente le gustaría obtener estos datos de cómo llega esta obra, de dónde procede. Sin embargo, es una parte ausente del relato expositivo. No sé si en ese sentido existe una perspectiva de incorporarse en un futuro próximo o por el momento no forma parte de las líneas discursivas del museo. Es una pregunta en general, sobre todo para los tres grandes museos. Carlos, el museo no somos estudios de museos, somos comisarios independientes. No, pero en el trabajo sí está eso bastante. Sí, la vez por eso sí. Lo tomo como punto de partida. A mí el trabajo, digo que el trabajo, a mí no lo conoce todo el mundo, pero la exposición que está ahora en una pinacoteca de Fernández del Riego, ese me parece un trabajo muy interesante. Sí, por eso, tomo como punto de partida. Y mismo a publicación también, documenta muy bien ese proceso. Que me parece, la verdad, es como interesante el trabajo. Para mí era Y está documentada ese proceso. Totalmente documentado por ella, pero bueno, que Juan era mayor. No, bueno. Pero sí que está. Sería muy longo, entonces. No, pero bueno, que sí que está. No, a ver, o proceso tanto de entrada. Bueno, sabes que también, bueno, en Catálogo del 37 fue el mismo proceso, ¿no? De cómo van entrando las obras, cómo se va creando un museo, ¿no? Otra exposición también que comisaría y que era la creación del Museo Quiñones de León, ¿no? Pero para mí era muy importante sobre todo la relación esa de don Paco con el Isidro, porque realmente é o que decía desde o principio, ¿no? Todos pusemos a mirada, lógico, normal, ¿no? De poner a mirada en Paco del Riego dentro do seu contexto da literatura, do mundo editorial, do mundo do estudo, o sea, unha geografía, unha historiografía moi ampla, porque un personaxe como Seoane non é inabordable, pero sí hai que... Necesitas cinco vidas realmente para facer o que fixo del Riego, todo hai que dicirlo, ¿no? O que fixo Seoane, o que fixo Isaac Pardo, sí. O sea, é unha cousa que eu que son dunha xeración, non son da mesma xeración que vos, ¿no? Que te abruma realmente, dices, por onde empezo, ¿no? Porque esta xente fixo tanto, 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 que entonces moitas veces hai que compartimentar, ¿no? Para mí era imprescindible esa relación con el exilio, porque se non se entende esa relación con el exilio, non se entende tampouco o pensamento que tiña del Riego sobre a pintura, porque es que non só trouxo pintura de fora, senón que fixo que moita da pintura que se estaba facendo fora saíra dentro dos seus artigos de prensa, xogándose carros e carretas coa censura. Porque, claro, falar de Colmeiro na prensa non era fácil. Falar de Seoane na prensa non era fácil. Falar de Castelao, de feito, sabes que o suplemento da noche foi pechado no ano 1950 pola censura precisamente por falar de Castelao. O sea, non recordo agora, pero creo que antes, estivo, nada, pero moi poquísimo tempo, ¿no? Precisamente por darlle a Castelao un suplemento entero. A morte de Castelao. Que foi a morte de Castelao. Sí, sí. Entonces, acto seguido, o suplemento da noche que dirixía Francisco Blanco del Riego foi chamada telefónica, se acabou, pum. E así nace o Galaxia tamén, todo hai que decirlo, ¿no? Cando se pecha unha porta, sale unha ventá. Pero bueno, entonces para min era moi moi importante contextualizar esas obras, ¿no? Sobre todo as que ten que ver con exilio. E non sei sé, si nos podes contar en el resto de museos se si existe esa mesma previsión de contextualizar el arte del exilio, al margen de lo que podamos ver, si existe ese interés de por facilitar esa información dentro del discurso expositivo. O que comenté en mi intervención, o ano pasado, dedicamos un espacio nas salas,
nunha das salas a precisamente a presentar obras que complementaban as de Castelao da guerra, da represión ou exilio. O resto das obras, a maior parte das obras que se proxectan aquí, están incluídas no discurso do museo. O que pasa que, por exemplo, terminan as salas Castelao e empezan as salas dos novos. Aí o que tratamos de dar é a trayectoria deses artistas, completar esas obras que se compraron no exilio. Por exemplo, o caso de Souto, como decía, de pasar de 4 obras dos anos 20, que era o que tiñamos, agora pode seguir a evolución ou as partes máis importantes da trayectoria do artista. Neste momento o museo ten ese discurso, é dicir, é un discurso cronolóxico por autores e que están integrados con partes de pintura española onde tamén hai artistas exiliados. Está Gaya, está Arteta e outros moitos, non? Entón, na parte esa así dedicada ao exilio, si está contextualizado e posta en relación coas salas de Castelao. É un montaxe pequeno, porque pese ás grandes salas do museo, sabedes que as coleccións son inmensas e agora sabedes que temos dous edificios cerrados, o sea, con moito que pues, o seguinte será reordenar coleccións en función pues, das obras de rehabilitación dos edificios. En principio é así como está. A información de como chegan as obras, si se dá. Por exemplo, os datos máis relevantes, a procedencia sempre, se é legado testamentario de Virxinia, pois é legado testamentario. Si, por exemplo, como no caso do bombardeo, pois é un dato destacado que estivo na exposición e tal, pois ponse. Quero dicir, trátase de completar no posible a catalogar, o sea, as cartelas e os panéis de textos. No caso do Museo de Lugo, bueno, eu penso que en xeral as institucións museísticas temos dous hándicaps principais. Un é os recursos materiais e económicos, porque sin eso non se pode remodelar nin facer absolutamente nada, e outro é a falta de espazo, que no caso do Museo de Lugo é perentoria desde fai anos. Entón, con respecto a como está ahora establecido o discurso expositivo, pois está integrado e contextualizado co resto, non? Seguindo un discurso expositivo fundamentalmente diacrónico, é dicir, unha clásica secuencia da historia da arte galega, e temos por unha banda o que é a pintura e a escultura galega, e por outra banda temos o debuxo grabado, casi todo contemporáneo, obviamente, e o que facemos é incluir todos estos artistas dentro do seu contexto. É realmente como se non houbera dúas Galicias, non? Como se non existieran esa Galicia de fora e esa Galicia de dentro. E logo, despois, a maiores, hai máis información, pero non no que é propiamente nas salas, na exposición estable. Por suposto que sí, pero tamén dependemos moito, pois, por exemplo, da museografía, non? Do que temos os espacios e a museografía. Tamén é certo que a información non pode saturar nas visitas aos museos, si ten que ser unha exposición. Non é que teña que ser principalmente estética, pero tampouco pode ser como, por exemplo, nos casos das exposicións temporais, donde tes unhos meses para engadir pois, documentación, audiovisuais, fotografías, cartelería, etc. Non? Entón, no caso do Museo de Lugo, como digo, e tamén como outros compañeros está dicendo, estamos a facer contextualizalo dentro da arte galega, é dicir, non excluílos nin separálos. Hagas, por exemplo, salas monográficas, como é o caso de Pontevedra e Onoso, que temos a Castelao nunha sala específica. Nosotros o que diferenciamos son as disciplinas, é dicir, por unha banda ao tema da pintura e a escultura, e por outro lado o debuxo e o grabado, pero en esas disciplinas están englobados todos eles. Bueno, no caso do Museo de Belas Artes da Coruña, evidentemente foi un pouco do que tratou a miña ponencia, non? De ver como se constituyese o fundamento básico onde o museo crece para explicar todos estes temas, e de forma permanente ali están expostos na nosa colección permanente. Pero bueno, penso que os museos, a documentación dos museos é común a todos. O término da procedencia das obras é algo xa inherente a noso traballo, e tamén hai que ter en conta
que aparte disto, que o, a, as funcións básicas do museo, o que hai que ter moi presente que os museos en día son centros dinámicos, abertos, participativos. Entón, existen outro tipo de actuacións, aparte de a colección permanente, como para dar a coñecer todos estes temas que estamos aquí a debatir. Entón, aproveitase moitas veces as exposicións temporais ou outro tipo de medios, incluso hoxe en día tecnolóxicos, para poder contar pois, a procedencia dos propias obras, profundizar en diversos temas e, sobre todo, profundizar nos contextos históricos nos que nos estamos a mover. Non? Entón, bueno, penso que é un tema que non é que sea crucial, pero sí é fundamental, pero que non todas as exposicións poden facer unha, como diría, unha exposición intensa do como foi o procedimento de chegada desas obras, pero sí ver outras maneiras de chegar ao público contando outra serie de subterfugios que levenos a ese punto de partida. Non sei se... Es que as exposicións temporais temos, Carlos debe de estar de acordo comigo, temos unha liberdade moitísima máis amplia que un museo que ten unha museografía fixa, que ten unha musealización que xa está todo marcado, máis concreto, no, é todo máis concreto. Eu, sí, é distinto, claro, comigo, traballo, é outro traballo distinto, ¿no? É outra contextualización. É outra estrutura distinta. Sí, é outra cosa. Sí. Eu só sonar dúas cousas desta xornada que me parecen moi interesantes. Por un lado, unha reflexión que se me ocorre. Unha é o tema que comentabas esta mañá do tema de ida e volta, ¿no? Que é moi interesante porque permite lecturas, un pouco estaban aí nas nosas lecturas. Eu fixe unha exposición no 2008 que se chamaba De Vigo a Buenos Aires, sí. La Xeiro e Arte Galega de Posguerra, sí. E logo estas outras que sinalei aquí, ¿no? Que estaban eso, mesmo unha a que está agora na Cidade da Cultura, que é sobre La Xeiro en Buenos Aires. Buenos Aires está no 50, sí, onde se reproduce, por certo, o proxecto expositivo de, sí. Do 51, do que se falou aquí tanto. Que me parece que esa liña de que é moi de tamén dos estudos anglosaxóns de bueno, os estudos actuais de multiculturalidade, non? E de trasvase do Atlántico, non? Como sitio de base, que me parece moi interesante esa idea. Porque creo que estaba aquí, non noso traballo xa presente, pero que se pode afondar nela para futuros proxectos. E outra cosa que se me ocorre, e é xa optimismo da vontade, non pesimismo da razón, é o feito de que me parece que o legado de Isaac e de Xoane, que son os nosos pais, digamos que intelectualmente, ou por lo menos eu considero que son así, eu cheguei a tratalos ao comezo de a Isaac máis, pero a Xoane recordo a súa presenza no, cando comezaba a carreira, que me parece que o seu legado é transversal e que nese momento en Galicia, diferente do que pasa en España co contexto do exilio, que é máis problemático en todos os sentidos, aquí creo que é un ben común, é dicir, culturalmente, non me refiro a que quedan moitas cosas pendentes da súa divulgación, do seu traballo desde moitas múltiples perspectivas, pero creo que na mesa que é un ben común no sentido de que os museos galegos, os centros de Galicia, é dicir, o exilio non é sustancial ao proceso da construcción da relectura da nosa historia da arte. Por lo tanto, é parte que todos compartimos. Nese sentido, é unha parte positiva respecto de outras cosas negativas que saíron aquí, digamos, para mí, para acabar en positivo. É dicir, hai moito que facer, xente interesante traballar, pero que esos dos aspectos me parecen moi interesantes, por lo menos leccións que obtirei, ¿no? Sí. Sí, totalmente, es así, es decir, y a la hora de organizar estas jornadas me ha resultado relativamente fácil saber a quién invitar, porque yo sé que más o menos conozco los fondos y yo sé que hay un punto en común, que es justamente eso, es decir, en todos los museos de una manera u otra están representados los artistas. Ahora, lo que quedaba por ver, y por eso hoy era un buen día para encontrarnos en todos y ver realmente cómo ha sido ese proceso de recuperación de estos museos, y nos hemos dado cuenta cómo las dimensiones de las colecciones no son las mismas, ni el proceso de recuperación ha sido el mismo, y todo eso conlleva una reflexión todavía mucho más profunda y por qué ha sido así y cuáles han sido los principales
parámetros que han ido ocasionando, ¿no?, esa manera de nutrir las colecciones en Galicia, que al final este es el objetivo, o sea, ver cómo se han ido configurando al final este legado cultural, que es lo que nos queda, gracias a adquisiciones, a donaciones y todo ese flujo de corriente, de viaje de vuelta, ¿no?, de ese patrimonio que actualmente podemos gozar aquí. No sé si hay alguien que tenga alguna pregunta, que quiera participar, ¿no? Bueno, pues yo creo que justo hoy 59 hemos encajado perfectamente la segunda mesa, así que agradezco a todos los conferenciantes de la segunda sesión, también de los que han estado por la mañana, por haber estado aquí con nosotros compartiendo todas sus reflexiones, todo el trabajo que llevan años trabajando, porque a mí me parece también muy importante que cuando hablamos de exilio, yo siempre intento dar protagonismo a las instituciones porque desde mi punto de vista son las que trabajan por conservar día a día todo este legado. Los investigadores nos dedicamos a investigar fuera del museo, pero al final el día a día y ese protagonismo lo tienen las instituciones. De ahí que yo siempre intente darles la palabra para que puedan expresar y dar a conocer todo su trabajo. Y también gracias a todo el público, los que nos siguen online, los que están presenciales, por acompañarnos también en esta jornada. Y por mi parte, pues nada más, agradecida a todos y encantada de estar de nuevo aquí en Galicia. Gracias.